Sen avances no novo convenio da conserva, a reunión para dar pasos cara adiante no acordo estaba prevista para este luns, pero anulouse a poucas horas de celebrarse. Logo de semanas de espera, a resolución do acordo do convenio da conserva segue sen concretarse. Estaba previsto que este luns se deran pasos adiante na reunión programada a que asistiría a patronal e os sindicatos, entre eles a CIGA, pero no último momento cancelouse a xuntanza. Non se pudo dar porque a reunión que estaba prevista en Madrid para o SIMA este luns pasado non se celebrou ca característica especial de que a CIGA se entera unha vez que está ali, é dicir, ás 8:15 da mañán nas oficinas do SIMA en Madrid se comunica de que o sindicato noso, a CIGA, estaba disposta a participar en esa xuntanza e ver efectivamente como quedaría o resultado deste convenio ou dos acordos que se tomaran ese día, pero non houve tal reunión. O curioso é que se avisa xusto unha vez que se chega ali, non? Entón, non deixa de ser unha anomalía con todos os rompedeiros de cabeza que leva eso e a pérdida dun tempo e de traballo inútil, non? A situación non mudou con respecto a hai unha semana. Tampouco cambiou a visión da CIGA nin as súas peticións nestas negociacións. Nos parece, do que sabemos, os acordos ou preacordos que teñen, asinado coa patronal, de feito, falan xa de que van a publicar as novas tablas, non? Como acordo previo para que a xente cobre antes e non teña que agardar moito tempo, pero é unha suba salarial que nós evidentemente non estamos de acordo, nós seguimos na nosa línea, pensamos que o incremento salarial tiña que ir por encima do que foi o IPC, porque non se trata de manter o poder adquisitivo, que xa é cativo, trátase de aumentalo lixeiramente para de aquí a 4 ou 5 anos ter un convenio en condicións a nivel salarial. Sinala que se trata dun convenio a 6 anos, polo que non hai garantía real a nivel salarial. A CIGA pon tamén o foco nos ascensos. Que non quedara en mans única exclusivamente da empresa, senón de articular un mecanismo que fora equitativo e que non de pé, efectivamente, a dedocracia, non? A ese caciquismo que moitas veces, a maior parte das veces é injusto, porque hai persoas que ascenden, ao mellor con menos antigüedade e con menos experiencia que outras, non? Pero iso é porque a empresa quere. Iso é o que queríamos nos rematar tamén e, ao mesmo tempo, facer un convenio non de tantos anos para dar pé á revisión próxima, pero non sabemos como vai a evolucionar os IPCs nin o coste da vida, ainda que nos podemos ir dando xa unha idea. E na importancia de igualar as categorías profesionais e os salarios. Recoñecerlle a un auxiliar de produción os mesmos dereitos salariais que a un auxiliar de calquer outro departamento da explotación da fábrica, non? Do sector. E así están as cousas. Polo momento non hai unha data fixada para realizar esta reunión e seguir avanzando no convenio da conserva. En principio, eu particularmente non teño constancia de que haxa unha data nova, creo que se fala antes de mediados de mes e por lo que se escoitou falar, pero de momento non sabemos máis nada. Este sábado 28 de febreiro, profesionais da conserva manifestaronse en Ribeira para exixir un convenio xusto e contou cunha alta participación de traballadores.